Bos días, benvidas e benvidos a esta segunda sesión de Derivas. En primeiro lugar, quero agradecer a Marco Orbello un comentario moi acaído que deixou no Facebook en relación á sesión anterior. Di Mar, a imperfección é o que dá a sensación de realidade, o que nos leva á reflexión interior, ás emocións dos que non aparecen nas fotos. Precisamente o veo da imperfección é o que sae desta pátina que ten a imaxe que sufriu o desgaste do paso do tempo ou as simples carencias técnicas, é dicir, pois unha foto velada, con rabuñazos, borrosa. Unha imaxe pode ser atractiva por todo o que está mal nela, porque esa imperfección tamén nos está contando unha historia. Hoxe en día hai infinidade de recursos técnicos para crear imperfección nas imaxes. Por exemplo, pois hai unhas cámaras que son unhas cámaras que se fabricaban fai moitos anos na Unión Soviética, que se chaman cámaras Lomo, que hoxe en día pois, representan un mercado importante das persoas que lles gusta acadar uns resultados máis evocadores nas súas imaxes. Hai obxectivos para cámaras reflex que tamén distorsionan a imaxe, defórmana, crean ambientes máis evocadores. Depois están as Polaroid de toda a vida, que xeran unhas imaxes pequenas, cunhas cores moi características e unha falta de nitidez que lle dá unha gran calidez. Todo isto fai que nos identifiquemos coa imaxe por esa calidez que dá o paso do tempo, ou o ruído e as veladuras. Outra forma tamén de conseguir estes efectos é a través de programas. Cando nos centremos máis adiante na parte técnica, explicareivos como proceso as imaxes e que tipo de ferramentas utilizo. Efectivamente, a través desta técnica, expresanse as emocións dos que non aparecen nas fotos. Hoxe temos unha importante novidade. A partir de hoxe imos contar coa valiosa compaña e colaboración de Ángeles. Ángeles traballa na Rede Museística Provincial de Lugo, concretamente no Museo do Mar de San Cibrao. Participou nun proxecto de fotografía cega para persoas con deficiencia visual e vainos facer unha traducción de imaxes. Vai dar unha visión descritiva das fotografías que proxectaremos ao longo do obradoiro. Esta lectura que nos vai dar, eu creo que ten dúas misións moi importantes. Por un lado, abre a experiencia visual a persoas que non poden percibila polos seus medios, porque, aínda que vivimos nunha cultura dominada pola imaxe, pois hai outras formas de chegar a ela. E neste caso, pois trátase dunha traducción de imaxes a palabras, para, de alguna forma, volver outra vez a proxectar unha imaxe na nosa mente. E despois, outra cousa moi importante para min é que nos enriquece aos demais cunha forma de ver o mundo que non estamos acostumbrados a ver. Hola, bos días, Ángeles, que tal? Hola, boas. Hola, Boas a Ángeles. boas, Nacho, e boas a todas e todos os que estades a disfrutar deste curso que nos está dando Nacho. Nada, moitas gracias polo que acabas de dicir. Espero que a visión de unha persoa que efectivamente non ve, que disfruta das imaxes gracias á descripción de outras persoas, pero que logo, como di Nacho, fago a miña propia composición na miña cabeza e saco as miñas sensacións e as miñas impresións e a miña lectura do que é a fotografía, que vos parece interesante. E nada, moitísimas gracias, Nacho, por deixarme participar. Pois nada, agora supoño que estará preparada para abrirnos unha porta ao mundo distinto e novo. Segundo o que falamos na anterior sesión, o obradoiro estructúrase en dous bloques que se orientan de dentro cara a fora. Primeiro empezamos por mirar cara adentro, despexar a néboa e descubrir cales son os resortes e os referentes que nos moven. Seguindo coa idea de conectar distintas disciplinas creativas, que é algo que a mí me interesa moito particularmente, imos ver e escoitar unha evocadora canción dun poema musicado polo noso amigo e veciño César Morán. O que vos propoño é que faigades como unha especie de experimento mental que
que imaginedes que en vez de un músico, que é un fotógrafo. Que é un fotógrafo que está interpretando a súa melodía de imaxes. Bueno, vamos velo e despois comentamos algunhas cousas. Imos silandeiros orela do vado pra ver o adolescente afogado. Imos silandeiros beiriña do mar antes que ese río o leve pro mar. Súa alma choraba, ferida e pequena, embaixo os arumes de pinos e de ervas. A égua despenada baixaba da lúa, cubrindo de lirios a montaña nua. Camélias de soma na lumieira murcha da súa triste boca. Vinde mozos loiros do monte do prado pra ver o adolescente afogado. Vinde xente escura do cume do val antes que el río leve pro mar. O leve pro mar de curtiñas brancas, onde van e ven bellos bois de agua. Ai, como cantaban os albres do sil sobre a verde lúa como un tamboril. Mozos, imos vinde a xiña chegar, porque xa ese río mo leva pro mar. Porque xa ese río mo leva pro mar. Porque xa ese río mo leva pro mar. Bueno, maravillosa música de César. Comentábamos que a proposta era unha analoxía á música-fotógrafo. É habitual ver o proceso de interpretación do músico, como acabamos de ver, pero o proceso de interpretación do fotógrafo pois, normalmente pois, queda nun segundo plano. Eu creo que teñen moito en común. O músico que fai é tomar unhas notas, as notas que poden estar pintadas nun pentagrama, e fai nas súas, interpretas, cargas de emoción e cargas de mensaxe. Paralelamente, o fotógrafo toma elementos do mundo coa súa cámara, que son as notas, e con eso compón unha melodía que sería o resultado, que sería a imaxe. Sería a imaxe, sería o proxecto, que non sería por que quedarse únicamente na imaxe. Entón, pois, bueno, pois imos pasar a falar de o que. Que é o que vamos contar?
cal é a nosa expresión? Pois, bueno, gustame empezar poñendo a énfase no que é na idea central, que eu creo que se debe abordar cando empezamos a apuntar a idea dunha toma ou dun proxecto fotográfico. A parte é certo que é, bueno, é lexítimo, é reconfortante, é grato, pois, coller a cámara, deambular con ela, facer tomas, obxectos, paisaxes, luces. Bueno, sería máis ben como unha actitude de caza de imaxes. Incluso pode utilizarse como unha sistemática nunha mecánica de azar para abrir liñas de traballo e así ir tirando pois, pequenos fíos que a veces van aparecendo no camiño e nos abren pois, novas vías de expresión. Isto pode ser perfectamente un recurso creativo, pero a visión sería que, aunque eso estiña ben e seña perfecto, eu creo que é necesaria unha ruta, unha armazón, unha estrutura, algo que nos permita definir o noso impulso e identificalo a partir de aí para construir un discurso e unha historia. Eu creo que o feito fotográfico non nace cando vemos algo que nos parece fermoso, nos chama a atención ou merece ser retratado. Eu creo que o feito fotográfico nace de nós, do que somos, da nosa memoria, da nosa capacidade para extraer sen interferencias involuntarias o que nos habita, sen limitacións para expresar o que queremos. O mundo que nos arrodea é un simple lenzo en blanco. E dai utilizamos os elementos que nos ofrece para colocarlos nas imaxes dun xeito concreto. Cando falo de interferencias involuntarias, de limitacións, que é o que quero dicir con eso? Por limitacións e interferencias, podemos unha clasificación que poderíamos facer sería interferencias de tipo técnico, que esas, pois, bueno, son relativamente fáciles de solventar e refírense pois, ao manexo da técnica fotográfica con memorización e práctica, pois todo o mundo pode alcanzar maestría nese campo, non? Pois o manexo dos planos, dos formatos, da máquina, o manexo e aproveitamento da luz. Bueno, digamos que ese sería das dúas partes a máis fácil. Despois temos outro tipo de interferencias que realmente supoñen un esforzo maior. E son as interferencias de tipo creativo. Que implica isto? Isto implica entender, implica analizar a visión ou idea e dicir o impulso que temos que nos empuxa a buscar unha imaxe, a facer un traballo, en definitiva, a comunicar e intentar que aquilo que temos na cabeza ou aquilo que sentimos dunha forma máis ou menos nítida se vexa no exterior e as persoas que vexan o noso traballo pois podan sentir unha empatía co que vemos nós. Neste caso, trátase de descubrir en que punto nos saen as imaxes, as historias que posteriormente nos vai devolver a cámara tras un máis ou menos longo proceso de formación e xestación da idea. Aí temos que pensar cales son os resortes que nos moven. A edicia, a fealdade, a beleza, a dor. Un punto de partida para facilitar este traballo? Pois unha recomendación que nos pode permitir concretar ideas é elaborar un cartafol de referentes. Da mesma forma que nos animaba na sesión anterior a pensar nunha idea que vos resulte motivadora para iniciar un traballo, que un traballo non ten por que ser nada, como diría, especialmente extenso, ou sea, un traballo que seña forte, potente e expresivo pode ser un tríptico, simplemente, non ten por que ser unha enorme cantidad de imaxes. Entón, un primeiro paso é construirse un cartafol de referentes. É algo que resulta hoxe en día cómodo e simplemente consiste en tomar apuntes. Apuntes escritos, apuntes visuais, daquelas cousas que no día a día ou cando vemos unha obra nos chaman a atención. E ir metendo, sin ningún tipo de discriminación, ir metendo nun sitio, xunto, todo aquilo que nos parece interesante, todo aquilo que nos resona e que ten unha relación con que nosotros queremos contar.
poden ser cousas, citas de libros, imaxes que vemos nas redes, simplemente navegando, pois, a inmensa, infinita cantidad de imaxes que encontramos na rede de todo tipo de creadores, pois, bueno, podemos facer un cartafol pois moi afinado no sentido do que nosotros queremos expresar. Da mesma forma, outra cousa que pode ser moi interesante, aparte de ter ese cartafol, é facer anotacións, levar unha especie de diario, facer anotacións daquelas cousas ideas que se nos van ocurrindo que de outra forma olvidaríamos. O feito de escribilas e do feito de darlle solidez é outra cousa que nos clarifican as ideas. Seguindo coa indagación, tirando mao, por exemplo, de YouTube, hai unha cantidad tamén moi grande de recursos, de autores, de persoas que consagraron a súa vida a expresión artística, nos cales explican cales son as súas mecánicas de traballo. Como é o seu proceso, desde que nace unha idea, hasta que ao final pois, se inaugura unha exposición ou dan por finalizada unha obra. Haberá cousas que non nos aportarán nada, outras que sí. Trátase de organizar os suficientes recursos que nos permitan ter un sistema propio. Bueno, eu, de alguma forma, vivino personalmente pois, acudindo a diversos obradoiros de fotografía nos cales, pois, bueno, os fotógrafos facían unha exposición do seu proceso e ainda vendo que hai un nexo común, pois os sistemas de traballo pois varían bastante. Entón, cantos máis vexamos, máis conseguiremos afinar aquilo que a nosotros nos pode funcionar ben. Sobre o proxecto a desenvolver que vos propoñía, douvos outra pincelada de por onde poderíades avanzalo. A proposta é complementar o que sería a propia toma de fotografías pois con algunha outra disciplina, seña pintura, seña música, seña escultura, seña literatura, seña vídeo, por poñer un exemplo. Falábamos do que é o aspecto pictórico de algunhas imaxes. Bueno, pois iso pode ser unha boa vía de indagación para construir un proxecto. En relación á música, pois podemos facer unha presentación de imaxes con unha música de fondo, no cal, pois, bueno, seña un diálogo no que a música abra significados distintos ao que tería a propia imaxe por si mesma. En relación á escultura, pois podemos enriquecerla con escultura pois dando predominancia, quizáis, pois, a elementos tridimensionais, a propia elementos escultóricos, sin ser esculturas que vemos na nosa realidade todos os días. Unha escultura non ten por que ser un obxecto en 3 dimensións esculpido por alguén nin por unha máquina. Unha escultura pode ser unha propia fotografía. Outra palanca que podemos utilizar para enriquecer o traballo pode ser apoiarnos na literatura. Poño un exemplo, hai un autor que moi destacado, un fotógrafo moi destacado, que é Duane Michels, que utiliza o texto nas súas fotos dunha forma tremendamente inspiradora, porque a veces utiliza fotos que están relacionadas coa súa biografía e escribe nelas e danos unha visión moi personal da imaxe e dá unha lectura totalmente distinta a se víramos a imaxe sola. O vídeo, da mesma forma, un vídeo non deixa de ser unha sucesión de imaxes. Bueno, pois podemos construir un vídeo con moi poucos cadros por segundo, composto de fotografías. Son simplemente, bueno, unha serie de ideas que nos poden axudar a expandir unha idea, a expandir a nosa expresión. Agora vou proxectar unha serie de imaxes que van un pouco en liña, sobre todo un pouco pola súa parte formal. Son imaxes que
na súa maior parte son imaxes difusas, que teñen un punto onírico e que nos falan non tanto de viaxes como si de viaxes subxectivas. A nosa sensación mentre viaxamos, non tanto aquilo que vemos mentre viaxamos, sino a sensación que nos causa. Foi unha exposición colectiva que se expuxo no ano 2008 tamén no Museo Provincial de Lugo, e da cal formei parte. Foi unha exposición comisariada por Caxigueiro. Na sesión anterior faleivos da miña aprendizaxe e non podo menos que incidir agora no papel que tivo Caxigueiro na miña aprendizaxe da fotografía. Digamos que esa aprendizaxe chegou nun punto que eu diría casi providencial, porque eu creo que foi un punto de inflexión no que ese salto era necesario. A influencia, para resumila, no que eu considero que no meu traballo tuvo maior peso foron dúas cousas. Primeiro, a visión escultórica, sin dúda, a visión das formas no espacio, e, por outro lado, un paso máis na capacidade de abstracción, na idea de simplificar a fotografía e de transmitir dunha forma máis concreta as formas e a luz. Entón, a continuación vamos proxectar algunha imaxe máis das que estuveron expostas ali e vainos facer Ángeles unha descripción maravillosa, e digo maravillosa porque vainos dar unha visión quizáis moitísimo máis poética e que se sale do obxecto real que foi retratado no seu momento. Vámoslo ir vendo, sigo vamos vendo as imaxes. Vou vos ahora compartir. Bueno, esta primeira imaxe vese moi pequeniña, ten pouca resolución, está rescatada nunha nota de prensa. E nada, simplemente o día da inauguración. Esas imaxes que se ven, vámonos ver agora ben, son parte das imaxes que estuveron expostas. A exposición titulábase A pel dos sentidos. Esta é outra das imaxes. E, bueno, esta era a entrada á exposición colectiva, non? Como podedes ver, Ernesto tamén formou parte desta exposición. Empezamos coa primeira imaxe. Ángeles vai nos dar agora unha lectura da súa percepción. Cando queiras, Ángeles. Bueno, eu primeiro partir de que eu non vexo, e que eu que vou facervos, como di Nacho, é unha traducción de como me describiron a miña fotografía e o que a mí me fixo sentir. Penso que esta primeira fotografía é unha fotografía na que, eu puxenlles un pouquiño co que me transmitían, como puxenlles algunhas, puxenlles título, penso que esta chamei na esperanza. Nesta fotografía, polo isto, hai un espazo moi oscuro, pero hai, non no centro, un pouquiño tirando á esquerda, unha luz, unha ventá, unha xanela que se nos abre. É un pouco pensada nesta época que estamos aí en escuridade e tal, pero hai unha xanela que se abre. A xanela está non nos deixa ver nitidamente o que hai detrás dela, porque hai auga e demais, e iso tamén complica a visión, distorsiona, queda máis nebulosa, pero detrás vemos árbores, vemos vida, e incluso vemos no fondo como unha casa, por eso lle chamei esperanza, porque transmite como esperanza, que sí, que estamos pasando por un túnel escuro, pero que ven aí unha xanela que se nos abre de esperanza, de luz e de voltar á casa, a normalidade que non existe.
Pois, moitas gracias, Ángeles. A realidade desta imaxe, porque recordo perfectamente cando a tomei, é moito máis prosaica, por eso me emociona pois, a descripción que fai Ángeles desta imaxe. Esta imaxe foi sacada con ese recurso que vos comentei na sesión anterior, que é disparar a través do visor de outra cámara. Está feita desde un coche en movimento, e o que vemos á dereita, esa banda negra que vemos á dereita non é ni máis ni menos que o pilar A do coche, dicir, donde vai, digamos, montada a porta, non? O sea, simplemente está collido desde unha esquina. Vemos ao fondo como unhas luces vermellas, que, bueno, pois esos eran uns coches que iban diante. É un día de chuvia. Bueno, pois, desde logo que é un contraste notable entre o que foi a realidade da imaxe e a suxerencia da descripción que nos fai Ángeles. Pasamos a unha segunda imaxe. Cando queiras, Ángeles. Esta segunda imaxe eu chamolle tamén, como vos digo, puxendes así título algunhas, e chamolle a transición, porque parece como que hai un ceo, pero non é un ceo, o sea, non é, ainda non chegou a noite, estamos nesa transición do día á noite, e a luna querxe xa poñer ali na dereita, e é unha luna pequena, que é un redondo pequeno comparado co espacio, é un redondo luminoso, pero relativamente pequeno, e claro, que non destaca e que non é esa luna que nos gusta aí, onde vemos sentada a bruxa, a luna con forma de ceo, con forma de dea, a menguante ou a crecente, que é totalmente unha lua chea, pero que non está aí como destacando no medio dun ceo negro. E entonces, por ali ainda está o sol, así hacia a dereita, parece que se ve unha luz como se fora un solpor, e ainda está o sol, pois eso, dicíndolle a luna, espera que ainda non che chegou o teu momento, estamos na transición. Bueno, é un pouco o que eu interpretei. Pois moi ben, desde logo, pois a realidade da toma, para dar o punto técnico, é unha imaxe tamén tomada a través do visor de outra cámara. A zona negra que se ven, as bandas negras que se ven, precisamente é a zona do visor, o borde do visor, porque, bueno, encaixar exactamente o obxectivo da cámara ao visor non é fácil. Entón, non ves exactamente cando estás apuntando ben ao visor. Que, a ver, que isto, sin duda, dalle algo a imaxes a ver eses marcos negros polos lados. E aquí entra tamén outro ingrediente que podemos ter en conta a hora de traballar as imaxes, que é deixar que os erros aparezan e deixar que os erros flúan. A imaxe foi tomada un día de verán luminoso e está apuntando ao sol. E ese puntiño blanco que vemos aí non é ni máis ni menos que o reflexo dun raios de sol no visor da cámara. Desa cámara que estamos utilizando como filtro, pois é o reflexo dun raios de sol. Como podemos ver a veces en algunhas películas, non? Cando hai unha luz oblicua moi potente que nos salen uns destellos, pois este é o caso. Este é o caso. Un día de luz luminoso, un ceo. Pasamos a outra imaxe. Bueno, eu nesta, como describiron, chamolle a cascada verde, porque é unha foto que tamén se ven, polo visto, como tamén ao redor, tamén como uns marcos negros e demais, pero logo vese ceo, luz, azul, e aí, pois, vese nun punto dado unha bueno, o que a min me suxeriu como unha cascada verde, que sí, que polo visto debe ser como un andamiaxe dun edificio e a rede esa que hai de protección, pero como que ese verde debe destacar bastante e por iso chamolle a cascada verde. Moi ben, bueno, pois sí, realmente tamén é unha imaxe sacada a través do visor da Kodak Extra, e a min esta imaxe interesoume moito por dous motivos. Porque estamos falando dun material que cando vemos pola rúa, pois a vez ten estéticamente, pois para min ten unha connotación como de suciedade, como de degradación, estéticamente pouco agradable. En cambio, a min aquí pareceume que aquí se dignificaba.
que aquí adquiría pois un porte e unha potencia plástica que me interesaba moito. E aparte, o xogo que temos de colores, temos contrastando un verde moi intenso cun azul moi intenso, e temos tamén o sol que está protagonizando pois, a escena desde atrás dunha nube. É unha fotografía que non ten moitos elementos, pero que sí ten, todos eles teñen un enorme protagonismo. Pasamos a outra imaxe. Eu penso que esta é a que chamei eu erva queimada. Bueno, hoxe por hoxe, teléfonos móviles e demais xa empezan a ter descripción de fotografías, son unhas descripcións moi xenéricas e tal, e nesta min decía o meu teléfono erva e ceo, pero cando me describiron, por iso chamo erva queimada, dixéronme que hai algunha técnica de fotografía que se chama eso, fotografía queimada, na que se ven uns efectos como uns naranxas, chegan hasta casi uns rosas, parece ser, donde se ven aí uns puntos. Entón parece como que hai uns puntos nos que esa erva, ese verde, está queimado, e por iso eu chamo un pouco erva queimada. Sí, moi ben. Pois, a ver, eu desta fotografía ten unha historia un pouco distinta. Esta fotografía está sacada pois, cunha cámara que se me estropeou. Unha cámara, unha Coolpix 5000 antes da que tiña, que me creu ao chan e estropeouse o obturador. A cortinilla do obturador, pois, a partir do golpe, moveuse, desplazouse e movíase parcialmente. Entón, aproveitei para facer unhas probas a ver que tipo de recursos me daban a cámara rota. E o recurso que me deu a cámara rota, pois, bueno, esta foto está tomada tamén desde un vehículo, desde un coche, vese a trepidación, vese o movimento. O xogo que me deu foi que non era erva ardendo, pero sí unha imaxe queimada. É unha imaxe sobreexposta que ten máis luz a que lle correspondería e que, posteriormente, reforcei os colores dándolles máis saturación. Entón, bueno, pois isto podría ser pois, eso, unha fotografía catastrófica feita con a cámara rota e forzando o erro, ou forzando aquilo que está mal da fotografía. Pasamos á seguinte. Bueno, eu a esta chamarille, creo que é moi obvio, a forza da natureza. A forza da natureza porque aquí tamén volvo a comentar que cando a mí me describiron a foto pa nada as dúas persoas que me describiron as fotografías para que eu as interiorizase, pa nada me falaron de carretera e, sin embargo, tamén o móvil. Dicime carretera, ceo, raio. Eu chamo a forza da natureza porque ves como aí na escuridade está ese raio, ese trono, ese lóstrego que nos está dicindo que, bueno, que nós podemos todo o que queramos, pero que ao final a natureza ten aí a forza no medio da escuridade era a natureza a que ilumina e a que nos demostra que cando se enfada, pois que pode con todos nós. Moi ben, bueno, pois curiosamente esta imaxe está tamén sacada desde un coche. Vese claramente que hai pouca luz e debido a esa pouca luz e a pouca velocidade de obturación saliu facendo como o que se fai agora con light painting, que é pintar con luz, saliu unha farola que estaba acesa nese momento. Entón, eso, pois, realmente é a luz dunha farola. A cámara, pois, abriu o suficiente tempo para que esa luz desa farola, mentras que eu iba no vehículo movéndome, deixase ese trazo de luz. Entón, pois, realmente é unha casa que está á beira da carretera, apreciase pois, un cable de luz por encima, un cable eléctrico negro, unha liña negra por encima, e esa luz que realmente sí que parece un raio, pero correspóndese a unha farola. Outra imaxe máis. Esta era dos dous edificios. Perdón, non sei se antes Non se che oía, agora sí. Sí, nada,
Nada, pois eu a esta tamén, un pouco basándome no que tamén decía o móvil, eu chameille foco, porque na descripción pon foco. Aquí, polo visto, hai como dous vese media pantalla, o sea, media fotografía hacia a zona da esquerda, máis de media fotografía, vese totalmente negro, un plano negro, que sería como un edificio alto. E despois queda para a dereita, queda como outro edificio tamén que se ve así super oscuro, pero sería un edificio máis cativo. Entonces, polo medio, entra a luz, e bueno, pola parte de atrás, porque o edificio da dereita é moito máis pequeno, pois hai un foco, hai un gran foco de luz. E aí como convivimos grandes e pequenos entre a luz polo medio de todos nós, é un pouco a interpretación que eu fago. Chámolle foco, e hai un pouco influída polo que dixo o propio móvil. Moi ben. Bueno, pois a realidade da toma desta imaxe vou deixar de compartir o momento para explicar como tomei esta imaxe. Esta imaxe tomeina confeccionando pois unha especie de capuchón, como podedes ver, para colocar diante do obxectivo da cámara. Este capuchón por dentro puxenlle un cacho de plástico, que mesmo vale o recortarlo pois a unha bolsa de plástico. Ves, non sei se se pode ver, creo que sí, como queda o plástico. Bueno, pois con este capuchón, non era exactamente este, pero con un similar, coloquei no diante do obxectivo, e iso foi o que nos permitiu pois conseguir este resultado. A través do plástico, pois o que fixo pois foi difuminar a luz e esvaecer os contornos e crear esta atmósfera tan difusa. Seguimos con outra imaxe. Eu nesta, que foi así, xa lle comentaba a Nacho, que esta non... claro, son unhas fotografías nas que a descripción é complexa porque os obxectos non son claramente definidos, non se poden... É complicado para a xente que vedes ver obxectos aí, entón a xente que chas describe tamén lle resulta complexo. E polo visto hai como unhas edificacións, vese a parte inferior da fotografía vese oscura, pero na parte de arriba hai máis luminosidade, máis luz, un ceo, uns cores roxizos e tal. E, bueno, esta xa lle comentei a Nacho, que como non me lograban describir ben, tampouco lle din eu collido aí o punto, e o que vos podo, eso, contraste entre a escuridade da parte inferior e a parte superior, que é moito máis clara. Bueno, pois esta imaxe pois tamén, sí, foi sacada dun vehículo e con un capuchón, o sea, con unha especie de filtro caseiro feito igual que anterior. Bueno, pois aquí o que apreciamos é a silueta dunha casa, unha zona borrosa intermedia na que vemos pois unhas bandas que realmente son árbores que ao pasar a velocidade por cerca pois quedan totalmente desfigurados e ao fondo pois vemos as nubes e o ceo. En xeral, pois bueno, vemos unha escena nebulosa que de alguma forma nos evoca pois viaxe. Pasamos á seguinte. A min está tamén o móvil describíamos como nublado. Claro, o que son, según me describiron, son nubes, ceos, e si sei que é nublado. E aquí, pois sí que tamén me gustaría así comentarvos que as persoas con discapacidade visual, hai máis dun 80% que son eso, con discapacidade visual, non con cegueira total. E o que ven é un pouco como se carga se ve nesta fotografía, unhas visións moi distorsionadas, moi como debaixo de moitos velos, moi difuminadas. E, bueno, pois isto é un día nublado, un día no que apreciar o que hai realmente detrás da niebla é complexo, é como un ceo nublado, o que sería o que vemos nesta fotografía, o que eu interpreto que se ve nesta fotografía. Pois sí, realmente é iso, e tamén está sacada con a toma pois a través de un plástico que difumina moito os contornos e aparte temos o efecto de movimento.
É unha imaxe que tamén está trepidada, e, bueno, pois podría ser tremendamente onírica, no sentido que poderíamos imaginarnos ser un paxaro que durme no aire, non? Porque, bueno, estámonos desplazando, vemos a copa dun árbol, un fondo de ceo e unhas nubes. Pasamos á seguinte. Bueno, e esta xa é a última, e eu esta chameina e fixos a luz, porque nun marco totalmente oscuro parece ser hai un rectanguliño, non sei que non é rectangular plenamente, os lados tira máis ao lado, na parte superior, na que dentro de todo ese marco oscuro, pero un marco enorme, pois vemos aí, e aí además tamén me fai gracia porque a min decía o teléfono, imaxe nítida, e vese un poste, o poste da luz, o poste típico, a imaxen de Wenceslao Fernández Flores e o Oscar animado, onde está o pau da luz, do que saen os fíos, e eso está totalmente iluminado. Entón, a min faime pensar neso, na Galicia rural, na que non había electricidade, e de repente chegaron estes paus e fixos a luz. Entón, é o que me transmite. Moi ben, pois, bueno, sí, tamén é unha foto tomada desde un coche e está tomada a través do visor. A través dun visor, neste caso, non utilicei o disparo a través dun cacho de plástico, senón a través do visor de outra cámara. Esta era a primeira foto que daba a benvida a miña parte na exposición de A Perda dos Sentidos. É unha foto a que lle teño especial cariño, porque, bueno, pareceme que ten un punto de intriga e ao mesmo tempo, pois, bueno, por si mesma tamén é bastante expresiva. Incluso, bueno, aparte do que vexamos do poste da luz, pois na casa parece que vemos como se estuvera habitada, non? Vemos aí un punto de luz, co cal, pois, as cantidades de historias que nos pode suxerir isto, pois, poden ser moi grandes. Vale, pois con isto rematamos o que sería a presentación das imaxes. E bueno, por hoxe, pois, deixámolo aquí. Foi unha viaxe que a min me sorprendeu, moito parabén porque pareceume maravilloso a apertura de lecturas que lle deu Ángeles a imaxes que, bueno, que eu recordo moi ben como a saquei, pero non se corresponden para nada, en moitos casos non se corresponden co que nos contou Ángeles de como se visualizan, non? Pois, é unha sorte poder ter ese punto de vista acerca das imaxes. Entón, bueno, pois nada, anímovos a que sigades indagando nas vosas ideas, nos vosos proxectos, nas vosas emocións, e vémonos o próximo sábado ás 12. Boas fotos.